aquí sempre hai luz e alegría. E sempre está a nosa querida Pili Pampín, aínda que hoxe, non sei, Pili? Pili, onde estás? Pili? A ver, Pili, venme a axudar. Axudar a que, Iago? A facer un truquiño. Eu non podo agora, que teño moito que facer. Por que non lle pides a Garbanciña, que anda por aí aseguro que a ela lle encantan estas cousas? Pero a ver, é que é unha cousa moi rapidiña, moi sinxela. Ai, a min estas cousas non sei que me dan, Iago. Eu axudoche a colocar as cousas, a poñer todo ben, pero iso a min non sei que me dá, de verdad. É que... Hola, hola! Boas tardes! Ai, Garbanciña, que ben chegaches no momento ideal. Necesitámoste porque Iago ten que facer un truco e pa que lle axudes. Quieta parada, no, deso nada, de voluntaria ibas ti. Pero non podo, Garbanciña. Xa empezou xuntos, Rocío está esperando por min e Iago ten que ensayar. Non me faga burla, xa empezamos, Garbanciña. Non íbamos a ter un día tranquilo, xa estamos. Pero con vostede nunca podo ter un día tranquilo, non lle parece? Veña, fágame ese favor. Pero a ver, rapazas, deixade de discutir. Bueno, Iago, é ela que sempre se mete conmigo. Mira, vamos a arreglar isto. Que mentireira, quédache aí, Iago, que empezou xuntos e eu teño que marchar. Bueno, a ver. Cala de xa. É xeito de comezar o programa, Pili. Por suposto, moi verbeneiro. Que alegría, ansias locas temos nós de comezar xa este Xuntos Dominical. Como sempre, Pili e eu coa mellor compañía da televisión. Claro que sí, Puri, Manolo, benvidos. Moi boa tarde. Benvidos. Belén, Gabri, como estades? Que tal? Un placer venir por aquí. Encántame porque estamos aquí con flores, Bueno, que nos puso noso equipo. qué maravilla. Vindes super primaverales. Oye, un montón de claveles. flores incluso. Claro, É que ben preparado, ben Non nos preparado. falta detalle para este Xuntos tan primaveral. Interesante, Pili, isto que nos estaba contando Hilda. Facedes isto de por unha Eu sí. cesta aí no coche por Eu o poño no Valdeollo? coche o 1º de maio, poño no portal da casa, na entrada da casa. Non vai a ser, non vai a Por si ser. acaso, Por non? que- E vos? Eu fago mesmo, poño no coche, poño na entrada da casa, porque é unha tradición, penso que familiar, isto vai pasándose duns para oitos, pero fago mesmo. Decía miña abuela en paz descansa, ven las ailas. Non, Sí. non, total. Bueno, que chulo, pois sí que saiu o sol en Ourense, tiña razón. Ai, sí, que envidia. Pois sí, tiña razón, Hilda. Pois eu que é a primeira vez que oio falar dos mallos, así en directo, velos, non? Porque son tradicións que eu non vivín. É que eu penso que nas grandes cidades non se vive Está tan menos. intensamente como no rural, Pero non? por qué? Maravilloso sempre. Como sempre en directo, Tania Rubén, sí, señor. Cantando aquí no nosos Xuntos da Televisión de Galicia, pasando esta tarde de domingo de contrastes, decía Pili, que diferencia entre Ourense, Pontevedra, verdad, Totalmente. co tempo. E aquí nos, pues que estamos pues en mood sempre de alegría, de Moito, moito. Sigan aí sentadiños no sillón e tomando o postre, que xe o Día das Nais estarán seguro que de celebración na casa. Poñan xuntos, porque vamos a ter un programa hoxe de flores e música a tope, xa verán. pasar, Manolo, que non chega a primavera. Non sabes que sacar, se o bikini ou se o plumas. O sea, é unha cousa, meu armario agora é un desastre. Vamos ter que poñer aletas de tanto da tanta chuvia que nos queda, mi madre. Non para de chover. E fixadevos na última nova que salía sobre isto esta semana, que tanta chovia, que falamos en Xuntos de como estaba afectando o marisco, contámoslo durante todo o Nadal, pero que tamén está afectando a sementeira, por exemplo, a sementeira do millo, porque claro, estamos en maio e Puri, parece que estamos en decembro. É que terrible, esta noite que eran chuzos, en Ribeira que eran chuzos, pero eu vin todo o camiño con as chuvias impresionantes. Espejín un pouco máis ao chegar aquí, Sí. pero foi terrible, terrible, terrible. É que estamos no inverno, de que parece que é moi pedra negra hoxe. Tamén vos digo, estaba cantado, porque non sei se lembrades aquilo de que cando marzo maia, maio marcea, Sí. marzo enecemos a primavera con moito bobo tempo, a xente xa se lanzou á praia, foron uns días Bueno, que é maravillosos, e agora... verdad, sí, a ver que hasta o pagades. 40 de maio non quita o saio, tamén. Por outra banda, sempre se dixo que a auga de maio é unha bendición, non? Tamén, para que... Sí, que claro, este tempo tolo non solamente está afectando os cultivos, como estamos vendo, senón tamén ollos alérxicos. Aquí hai algún alérxico na mesa? Presente. Eu teño que ter de todo, si non estou tranquila. Que vai ser? E como levas, Pili? Empezou xa os síntomas, esas Sí, cousas? sí, aí atrás, sobre todo, cando fixo bo tempo, xa empecei, son alérxica aos ácaros, ao polen.
E se vamos a falar ahora con alguén, preguntarei que tamén son alérgico ao frío e todo o mundo se ríe de min cando digo. Ai, bueno, pois de seguido vamos a falar cun alergóloga, Pois Pili, os teus desesos son ordes porque xa temos aí do outro lado, creo, a Iria Roibás, alergóloga do Hospital de Santiago. Moi boa tarde, Iria, grazas por estar con nos en Xuntos. Pili Pampín quere preguntar. Hola, Iria, moi boa tarde. Hola, boas tardes. Mira, Que cando, tal? dille a toda esta xente que se ríe de min cando eu lle digo que son alérgico ao frío. A que existe esa alergia? Existe alergia ao frío, sí que existe. Todo en forma de urticaria, pero pode dar reaccións graves tamén. Sí, sí. Pois gracias, é que sempre se burlan de min cando eu digo que teño alergia ao frío. Bueno, pois mira, outra cousa que aprendimos hoxe. O sea, que alguén como Pili, que me decía fai un momentiño que eres alérxica aos ácaros, non, Pili? Entón, a primavera, como ven? O sea, que o notarán máis? Que temos que estar co pañuelo na nariz? Sen dúbida, esta primavera os alérxicos aos ácaros van a estar un pouquiño peor e os alérxicos aos pólenes tamén, os pólenes das gramíneas sobre todo. Así que mascarillas, antihistamínicos se o precisan e estar preparados porque agora vai a comenzar a tempada. Sí, sí. Compañeiro, estamos falando aquí de alegría. Pero que lle pasa a esta muller? O que faltaba. Que che pasa, filla? Está resfriada ou que? Tiña, foi polo frío. Non te que non tapaches. entendo. Que eres alérxica. Claro, non entendo salir da casa ben, pero foi chegar aquí e... Que eres alérgico ao frío, como Pili. No, frío de que? Entón, a que eres Igual pode ser alérgica. Que teño pelos do gato pegados á roupa, igual mucho No, pejou. porque... No, miña sobrinha tamén ten un gato e nunca me dou alergia. Pero ao mellor é o polen, que mira que dicía agora... Pero poden de que se leva chovendo unha semana. Facedelle caso. Igual os sabedes. ácaros que estiveron barrendo esta mañá levantaron un pouco de pó, garamanciña. Non sei, Rocío, mira, eu teño unha teoría, Sí? A ver, pois di que? pero non sei se decila. Bueno, e filla, a ver, esa é Quer tanto saber? misterio. A ver, a que? É que estou vendo que vamos a empezar mal a tarde e non me apetece. Pero a ver, non nos pode parecer mal, Garavanciña, Pa iso que interrompe- nos contes a que tes alerxia. Pa iso interrumpo o programa. A ver, a miña teoría Sí. é que teño alerxia a Pili Pampín. O frío, o frío. Que ainda por encima é unha envidiosa e copioume o color do vestido. Eu alucino, Pepino. Pero Garavanciña, como lle vas a ter alerxia a Pili? Alucino, de verdad. A ver, eu estaba perfectamente. Cheguei aquí perfecta, vin o meu coche a cual, como sempre, cheguei perfecta, estuve con Mago Iago perfecta, foi cruzarme con Pili Pampín e mira, xa non paro. Todos as de pequenas que teñen mocos chamanlle mocosas. Que a ver como face de rapazas, porque agora tendes que xogar xuntas os garavanzos. Sí, claro. Menos mal que hai uns miles de garbanzos que nos van a separar, Rocío, porque que senón, non sei. Ai, veña, que a esa paz, un aplausiño para as nosas Garavanciña, Pili, que a ver se dades o bote, menos discutir e máis das pistiñas po bote. Bueno, vai domingo, Rocío, vamos ter o domingo en paz porque os domingos son maravillosos. É o teu día favorito, a verdad que me queda bastante mellor a min o verde que a ti, ahora que nos vemos, eh? Si, ten que comprar un antihistamínico para a nariz para que lle vaya mellor. No, habrá porque- antihistamínicos especiales Pili Pampín? No, para que non lle pingue, non sabe? Queda Sí, feo pero se non é aquí. especial para bichos como a ti. Ai, busque, que sempre hai. Bueno, canto temos de cartiños? 2,90 xa, non? Exacto. Bueno, que bonitos, troixos, non? Hombre, cada vez que vou a casa teño que vir che de cartos. Home, por suposto. Bueno, pois vamos ca primeira chamada desta tarde a ver se temos sorte. Hola, moi boa tarde. Hola, hola. Ai, hai máis dunha persona, Pili. Ai, si, están de festa, estarán celebrando o Día da Nai. Hola. Hola. Hola, Con quen falo? con Raquel. Raquel, tes moito barullo na casa, estás celebrando o Día da Nai. Sí, estou cos pequechos. Ai, pois moitos parabéns, bonita. Noraboa. Moitos parabéns. Gracias. Raquel, desde onde nos chamas? Desde Monterroso, San Lorenzo. Ah, de Monterroso, É estupendo. precioso o sitio, cantas veces foches ali, Pili? Ai, moitas veces. Bueno, ti foches todos lados tamén. Eu tamén, moitas veces. Bueno. Bueno, pois vamos ca primeira tirada desta tarde. Raquel, a ver se tes sorte. Hai 290 euros en xogo. Vale. Vamos a ver. Veña, Raquel, dinos un número. Pois o 12, por exemplo. A ver, temos un problema, Raquel,
Raquel, ti estás mirando para nós? Sí, estou, ahora mismo sí. E ti pensas que nesta urna hai 12 garabanzos? Depende como sean os garbanzos. Si é como a súa cabeza, sí, hai 12. Ai. E non nos estuveches vendo estes días, verdad, Raquel? Bueno, vamos a empezar. Que Bueno. Raquel que eu me ven. A ver, Vamos a ver, Raquel, temos destes días, sabemos que hai entre 71.080 e 72.507 garabanzos. A partir de aí, o que queiras, pero 12 non é. Vale. vamos, Raquel! Pois 72.080. 72.080. Que diga, Bueno, Garbanciña? este xa foi unha mellor tirada, pero hai uns pouquiños menos. Oa! Non te preocupes, Raquel, que tes outra oportunidade. Tira pa diante. Raquel! Dime, a ver, 72.080 non é. Está consensuando, Pilar, ten xente na casa, está consensuando entre todos, porque cae o voto a repartir. 71.600. A ver, Cal, que número? Veña, Raquel. Que temos que seguir co programa, Raqueliña. 71. 71.000. Sí. Non é correcto. Pois vai ser que non, hai uns Raqueliña. pouquiños máis. Un bico fermoso, Raquel. Síguenos mirando, bonita. Vale, Chao, pues Mico, pa veña, Monterroso. veña, sí, Gracias, vale, Raquel. hasta luego. Hasta a próxima. Garbanciña, Que queres? xa que está aquí, vamos a felicitar a todas as mamás. Ai, pues Hoxe que é o día da felicítame. nai. Que teño ainda o fillo de luna de miel. Ai, é verdad. Hombre, Chamoulle por teléfono. é que vai chamar. Para outras cousas, Mas Pilar. tamén o dixo eu. Bueno, E moitos... aparte, cala un segundo, moléstanos moito a diferencia horaria. Ah, bueno. Porque, claro, foise a Lexos onde vai a xente. Eu fun de luna de miel aos Ancares. Pero a xente moderna ahora. É donde lle collía a cabeza. Bueno, pois eu desde o programa Xuntos, desde todo o equipo, quero felicitar a todas as mamás, incluída a miña, que sexan moi felices e que duren moitos anos. Que seremos de nós e as nosas mamás. Eso, bendito, Pilar, bendito. Menos mal, menos mal. Bendito, vamos a que dirme. Menos mal. Bueno, Veña, creo que eu que teño que marchar. Chao, Pili. a señora non iba mal encamiñada cando dixo que había 12 garabanzos, era pola Firmaste cabeza esa desta. pipa da paz, Garabanciña, tío, que uno Sí, sí, só sí, de sí. garabanzos, Sí, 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 bueno, sí. bueno, Maternidade. má nunca vira o mar, Dios. Efectivamente. eleváchela. Que emocionante, ¿eh? O sea, mira que eu estiven ali, pero agora vendo as imaxes. Impresionante, Belén. É moi bonito, é moi bonito, é E moi con bonito. 100 aniños, mira que ben está, que lúcida. E que dicía eu, mira, ata con 100 anos se poden estar cumprindo soños, que bonito. Por suposto. Que bonito. Nunca é tarde cando dite boa, Nunca é verdad? tarde, Emocionante, efectivamente. so vimos sus segundos de esa Sí. sorpresa que de seguido veremos completa. Para arte, pues a quen temos a preparada no escenario, a Pili Pampi. Detrás dun tosío pequeno, dixesme un bico rosilla. Detrás dun tosío pequeno, dixesme un bico rosilla. Puxeslle tanto xeito que a cartoxo non vos vira. Puxeslle tanto xeito para que o toxo non vos vira. Ai, rosa, rosa, roseira, ai, mira, namorareira, vencio ventiño de lonxe, la la, la la, la la. Levache a folliña toda, la la, la la, la la. Vencio ventiño de lonxe, la la, la la, la la. Levache a folliña toda, la la, la la, la la. Que si venas alegría. Por debaixo da ponte vironte pasar as pernas marica, viñas de lavar e a cara tamén. Por debaixo da ponte da vía do tren, por debaixo da ponte da vía do tren. Sí. Hoxe aquí, mañán alá, pasado mañán na feira,
que xa non me teño. Mira Maruxiña, mira como veño. Ainda que son da montaña, da beira da Carqueixiña, sei tamén beber o viño, como a ti que es da Mariña, como a ti que es da Mariña. Ai la lelo, ai la lalo. Mira Maruxiña, mira como veño, unha borracheira que xa non me teño, que xa non me teño, que xa non me teño, que xa non me teño. Mira Maruxiña, mira como veño. Esas palmillas arriba, vámonos. Sí, sí, sí. Ese xuntos arriba. A vida que leva prove como a vida do grilo. A vida que levo prove como a vida do grilo. Polo día moita fame, pola noite moito frío. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. Desgraciados dos que sirven e probes dos que servimos. Desgraciados dos que sirven e probes dos que servimos. Que cando máis traballamos moito máis din que dormimos. Ai, la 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 la, ai, la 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 la. Non te cases cun ferreiro, ai la la la, que moi malo de lavare, ai la la la. Cásate cun mariñeiro, ai la la la, que ben lavado do mare, ai la la la. Cante comigo arriba. Na beira do mar, hai moito que ver. Baila miña Maruxa, si, baila na punta do pé. Baila na punta do pé, baila na palma da man. Baila miña Maruxa, si, baila si queres bailar. Si, baila na punta do pé, baila na palma da man. Baila miña Maruxa, si, baila si queres bailar. Baila si queres bailar. Moitísimas gracias. Outra, Señora. outra. Dios mío. Madre mía, qué cañón esta mujer, de verdad. Eu non sei como aguanta, que non puedo máis, Qué poderío ten a nosa Que Pili xemelo, Pampín. sacar, bailando No, así, no, má. isto sempre en xuntos así. Bueno, eu Bueno, penso de domingo. que era agasallar a Pili cun abrigo e unha boa bufanda para a alerxia que ten o frío, para curar ya. pero Xa corazón que cebo, así, quente xa que sempre. te Adrián é o noso bailarín oficioso do programa, porque dá gusto velo, sempre bailar todos os Sí, temazos. sempre aquí a dar todo, e máis con Pili Pampín aquí a rompelo. Home, que con Pili, quen se queda quieto na silla? Imposible. No, non se pode, non se pode. Con ninguna canción, e menos coa de Pili Pampín, que eso é rompedor. Iso é así. Ah, que Pili está de voltas, que maravilla. Bueno, Puri xa fixo o día da festa porque tiña que vir os xa xuntos. E xa xuntou os fillos Pero bueno, ontes e as fillas. Ganei moi importante. Voto moito de menos a miña. Entón, nos fomos 8 irmáns. E miña nai foi todo. Foi nai, foi pai. Foi o máis do máis. E non me parezco nada nela porque ela era unha quitapenas. E morreu dun infarto nos meus brazos. E lembro moito dela. Eu adoraba a miña nai, só aspiro a ser a mitad do que era foi. Ay, qué bonito, Puri. Qué bonito a Pili, que antes lle fixeron unha sorpresa preciosa ás súas fillas, verdad, Pili? Viñeron aquí ao traballo, trouxeron un ramo de flores. E teño dúas bendicións, gracias a Dios. Gracias a Dios. Ahora seguro que nos están Ay. vendo. ¡Ah! Gracias. Gente maravillosa, de verdad. Cómo molan esas comidas familiares. Totalmente, Pili. totalmente, sí. pues Bueno, sí. Rocío, Senta, ¿y qué? creo que temos unha chamada de teléfono. ¿De quen? Pois non o sei, vamos a ver que quere. Hola, moi boa tarde. Hola. Hola, buenas tardes. Hola, con quen falamos? Con Ainhoa. Ai, no, que nos queres decir? Quería felicitar a mi madre por el Día de la Madre. Ah. Pois venga, como se chama a túa mamá? Pilar. Pilar? De donde eres, Ainhoa? Digo, Desde Vigo. Estate escoitando, mamá? sí. Pois dillo que queiras.
queríamos darte las gracias, tanto mi hermana como yo, por estar siempre ahí, apoyándonos en las buenas y sobre todo en las malas, por todo lo que has hecho por nosotras y por hacer de madre y de padre a la vez para nosotros. ¡Ay, qué bonito, Ainhoa! Pois moitísimas gracias pola túa chamada. Espero que os teades celebrando todas xuntas, vale, cariño? Vale, muchas Gracias por ver xuntos. Un bico, amor. Qué tarde, qué bonito, Qué bonito. Cantas cousas se poden facer con 100 anos aínda, Con que pouco se pode É que contentar a unha impresionante. persoa, verdad? Mira que eu son de Coruña, que Coruña é unha península, eu non me imagino alguén que nunca vira o mar. E estando con ela, estas preguntas dese camiño branco, eso, claro, é unha preciosidade, é o bo deste oficio de poder tamén coñecer a persoas así, vivir estas experiencias que para min, pues, vai se me quedar marcada para toda a vida. Pili, estás nerviosa por ese enfrontamento que vas ter nos minutos co Mago Iago? Non mo recordo, Rocío. A mí esas cousas danme moito medo. Mira, igual me meten nunha caixa despois para salir, que... Ai, que pode liar o noso Mago Iago, que entendo que está aí, pues preparando pues todas as cousiñas que nos trae sempre asuntos. Pazas, tendes ganas de ver Maios outra vez? Por suposto. Veña, imos a Aí ven o Maio. Pero é que non lle resta beleza, verdad, rapaces, a esos Maios que nos están a ensinar Hermosos. esta tarde dende Ourense. Ai, Piliña, que creo que temos compañía no plato. Hola. Hola. Hola, Iago. Ui, que guapo está sempre. Un aplauso para o Mago Iago. Bueno, hoxe gustaríame facer este xogo porque vou necesitar axuda dun adulto. Pero a ver, ten que ter unhas condicións un pouco raras nun adulto. Ten que ter imaginación e ilusión. Pili, ti tes un pouco de imaginación, un pouco de ilusión. Ai, tratarme de adulta, que rico, claro que sí. Ao final non deches convencido a Garbanciña. Non. Ai, bueno, por Dios, pero aquí estou Bueno, para se axudar. faz o favor, Sí, onde onde ti me mandes. Por aquí máis un. Aí, vale. Perfecto. Aquí estou ben. Aí estás. Vale. Bueno, Pili, imagíname que cando ti eras pequena tiñan moitos soños, non? Moitos. Eu, ademais do soño de ser un gran mago, teño outros moitos soños. Por exemplo, algunhas veces soño que viaxo ao fondo do mar e vexo as maravillas do fondo mariño. Outras veces soño que son un gran sanitario e curo os enfermos. Outras veces soño que son un gran escalador e escalo ata a cima da montaña máis alta do mundo. Outras veces soño que podo voar e chego a tocar as estrelas. Anda. Vou deixar aquí o cubo dos meus soños. Soños que trouxen representados nestas tarxetas. Por exemplo, o do mar, o das estrelas, o dos sanitarios e o da montaña. Pili, vouche entregar a ti estas tarxetas e quero que as baralles boca abaixo sen que ninguén nos vexa. Moi ben. Cando me digas paro, Cando ti que... Xa está. Xa está. Pois dame unha boca abaixo sen que ninguén o vexa. Unha carta. Calquera? Calquera. Onde crees que a coloque? Sinálamelo. Pois bisbo aí á esquerda, Aquí? túa. Sí. Dame outra. Onde crees que a coloque? Abaixo. Aquí. Dame outra. Onde queres que a coloque? Abaixo. Non a queres arriba? No, bueno, que por qué? A mí gustame máis arriba, non sei. A mí gusta máis abaixo. Pois vale, abaixo. Espera. A primeira predicción da tarde. Creo que sei que queres colocar esa carta aquí, a que sí? Sí, sí. Acertaches. Vaya mago, Bueno, este cadro, como todos os cadros, ten dúas caras. Nesta, na que ti escollerás un dos meus soños,
E nesta, na que eu intentarei predicir o soño que ti escollas. Escolle un soño. Pa ti. Escolle un soño. Aí, xa está. Mira, non lle ensines a ninguén. Quero que penses intensamente nese soño. Que é o que penso? E me mires fixamente. Creo que xoute. Seguro? Seguro, seguro. Bueno, vou meter o cubo dos meus soños nesta caixa. Pili, quero que collas a túa carta boca abaixo e que a pases por aquí enriba sen que ninguén o vexa. Así? Moi ben, vales para a maga, Boa falta me fai facer desaparecer a alguén. Bueno, Pili, acordaste que che din 4 tarxetas totalmente distintas. Sí, Baralláchelas como ti quixeches. como eu quixen. Coloqueinas onde ti me mandaches. E colliches libremente a que ti quixeches. Por primeira vez, podes nos dicir cal era a túa carta? Podo enseñala xa? Sí. As estrelas. É incrible que despois de todas estas eleccións feitas por Pili, exactamente a carta que predicín son as estrelas. Moi ben, Pero Iago. esperade, porque o meu soño é tan máxico, é tan potente, que convertín todo o cubo dos meus soños en estrelas. Forte aplauso para Pili. Que maravilla, Iago. Cada día sorpréndesnos máis. Moitísimas gracias por volver a xuntos. Gracias. Volve cando queiras. Eres maravilloso. Moitas Gracias, dame un bicazo. ¡Mua! ¡Vamos! ¡Ese aplauso! Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles barrapos, con tales de trapos, de estrela solista que foi suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonarios, obras de escenario, pisar a diario, alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Guapos! Rubén, Tania, Pilio, noso xurado do noso Asuntos Quero Ser Artista. Primeira final semanal deste mes de maio. Lembro, por certo, que onte o comité manifestouse de viva voz, esta vez non só o escoitei eu ou Pili por teléfono, senón que o comité díxonos onte, verdad, rapaces, que nos tiña algo que nos decir. contaba algo, sí. Algo que dixo Tania que ia cambiar o rumbo do programa. Sí. Porque algo vai pasar, Rocío. Eu estou que non podo. A cuestión é, vai esperar ao final, vai nos decir agora, que eu quero sabelo Pois xa. non sei, porque eu este telefonillo, pois nunca sei cando... soa. Sempre no cando lle dé a momento. gana a él. Non, Claro. é así isto foise nas das mans, Pili. En algún momento entregar a Banciño ao comité, non sei que está Eu pasando tampouco, aquí. miña Bueno, estos días que teño ganas de velos a todos outra De que vez. empece xa, Rocío. Rubén, onde está? Non sei, pero... Unha caixa de sorpresas. Pero xa lle dixen eu que tiñamos que seguir co programa. Pero se estaba aquí agora. Bueno, pero dixo que tiña que ir a un sitio, non sei a donde. Tania. No, a mí non me preguntes nada. Non me dixo nada. Non temos comunicación entre nós últimamente. Que está a pasar, Tania? Bueno, Non sei. saberemos. Ten que vir porque ten que valorar a nosa primeira concursante da tarde. Onte deixounos, vamos a todos, o terremoto de Cangas, a chamamos xa aquí no equipo. Un aplauso para Romina.
gustas e importache un bledo. Que máis me dá se son distinta a eles. Non pertenezo, non teño dono. Sei que me critican, tamén sei que me odian. A envexa corroios, a vida os abruman. Por que será? Eu non teño a culpa. A miña vida os insulta. O meu destino é o que eu decido, o que eu elixo para mí. A quen lle importa o que eu faga? A quen lle importa o que eu diga? Eu sou así e así seguirei, nunca cambiarei. A quen lle importa o que eu faga? A quen lle importa o que eu diga? Eu sou así e así seguirei, nunca cambiarei. Esto é pase de ouro, pase de doble check. Pero isto que é? Isto é millor que Eurovisión. Como se chama a Eurovisión? Pregunto. Bueno, non me acordo. Nebulosa. Vos sodes, bueno, o arcoíris totalmente. Somos Fangoria. Somos Fangoria, que mola máis. A mí tamén gusta. Onde deixastes a Romina, Padín? Romina está, bueno, facendo unhas xestións. Tivemos que pedirlle, por favor, que nos cedese o seu turno porque queríamos traervos unha sorpresa. No, se sorprendeste. Sí. Estades, coa boca aberta. Cousa nunca vista, meu chico. Non damos Vamos puntualos, Tania, vamos puntualos. Tania, voy a empezar a utilizar esta ropa por grupos, se che parece que encántame. Se estás moi lucido con ela. Onde? A ver, Dede, Pili. Eu é que non vos podo... É que porque non teño un 20 aquí, que son... Un 20 vos daba. Bravos rapaces, pois nada, moi ben, deixaste o listón moi alto, teño que dicir. Bueno, é que esa tardaba, claro. No, é que despois desta actuación... Como non vai chamar? Pili, colles ti? Vai nos chamar a atención, xa te digo. Colles, Pili? No, colle. Claro, ninguén quere coller. Sí? Hola, que tal? Moi boa tarde. Di que achegue o teléfono, o micro, que quere que todos o escoitedes. Ay, Dios mío. Padín, ¿estades preparados? Sí, nos estamos aquí. Pase directo. Se algo bo, nos a tope, Vou despacio. Hoxe vou dar unha información que cambiará o rumbo de Xuntos Quero Ser Artista. Buah. Ay, Dios mío. Padín, esto é que pasas a final directa. Padín a Eurovisión. Padín a Eurovisión. Pero eso lo dixo antes. Claro, pero sigue dicindo o mismo. Estamos para manternos en vilo. Eu penso que isto cheira que despois da publi conta algo, non? Digo, non nos pode deixar así. Comezas aquí a nosa final semanal do nosos Xuntos Quero Ser Artista. Quedamos con ganas de ver antes da publicidade a nosa primeira concursante, Romina. Romina, que non é unha muller precisamente tímida, digo, onde está? Bueno, aquí preparándolle o noso super equipo de Xuntos o micro para cantar. Bueno, que aquí tendes a Romina. Que tal, Romina? Bien. Apega o micro para falar. Bien. ¿Viche la actuación de ayer? Sí. ¿Qué te pareceu? Que vas contar un chiste, non? Sí. Y aparte mi madre me echó una bronca. Madre. ¿Por qué? ¿Pero qué pasó? Porque yo me preocupé porque a las 9 no me había llamado y la llamo y me dice, pero es que de verdad, pero es que tú no ibas a cantar, si es que al final te vas a tener que meter humorista. Pero es que ¿por qué te pones tan nerviosa? Es que parece mentira, ya no eres una niña. Pois igual é unha cousa que non sabías que se che daba ben, pero a verdade é que a chavala é graciosa. Pero, Romina, que faríamos nós sin as chamadas das mamás? También, no, yo me muero, o sea, mi madre es mi todo. Se che dijo que me di miña nai cada vez que salgo de aquí. Me pone, madre mía, yo, mamá, era para saber si estabas bien, por lo menos te quiero mucho, pero es que manda, carajo, Eu sei que nos vas facer, Romina. Hoy voy a cantar, pues eso, más mi rollo, mi música. Como Cherizo Pilionte, ¿no? Y aparte es una canción que me gusta muchísimo, porque para mí la
letra traducida al español significa mucho al final, hay que fluir, dejarse ser. Pega ser tu uno micro, mismo. Romina. Perdón, y ser uno mismo. Y pues eso, gritar y que lo que digan los demás, pues. Claro que sí, esa actitud. Un aplauso muy fuerte para Romina. Something wrong, and no one ever hit you. Are you gonna let your song? So come on, come on, come on, come on. You got a heart as loud as lion, so I let your voice be changed. Baby, wait on late on different. There's no need to be ashamed. You got the light to fight the side. Always stop and hit away. Come on, come on. I wanna sing, I wanna sound, I wanna scream till the walls dry out. So I'm pulling it all out of papers. I'm not afraid they can read all about it, read all about it. Oh, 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 oh. Muchísimas gracias. Qué bonito, Romina. Gracias. Ai, como se nota que esta canción che gustaba máis que a de onte. Sí, esta sí. A hora de interpretar, a hora de cantala, noteite moitísimo máis segura e menos nerviosa que onte. Ou é o meu parecer. Non sei ti como te encontraches. Es que tengo un equipo ahí fuera a tope, me van a hacer pasillo y toda la entonces es que me siento a tope de gang aquí. Dios, ¿En serio? Oh, yeah, no las oyes, es que fluyen. Eu estou sorprendidísimo, Pili, porque parece outra concursante diferente. A de onte. Coa de hoxe. Teño que dicir que hasta creo que as cancións en inglés favorecen a túa voz, porque hai sonidos que en español igual no pegan tanto, ¿no? Porque no podes pôr a voz nasal, e aquí incluso ese rollo nasal pega ya a canción, o twang, vai a túa voz estupenda con este tema. Sí, nada que ver co de onte, Romina. Eu creo que ayer equivocaches a escoller a canción, pero hoxe deches no pleno. Parabéns. Pues muchas gracias. Pois Romina, corre aí a reunirte co teu clube de fans aí no backstage. Isto non para porque xa está aquí conmigo Fada. Benvido. Hola, que tal? Que onte non vos deixou non pasou desapercibido este home tampouco, o seu talento. Hoxe ves sin armónica, Fada. Sí, hoxe vou sin armónica. Tamén nos traes un tema teu? Sí, un tema propio. De feito, xa que o día da nai quero dedicarlo porque tuvo que aguantar bastantes tomas desta canción, así que... Oh, maravilloso. Que opina tua nai de todo isto que ti estás creando? Pois con moita ilusión, gustalle verme que pouco a pouco vou facéndome un oco no sitio do artista porque é moi difícil, pero o cariño dela é a miña gasolina, por así É importante decirlo. para ti tamén, non? Que te apoie. É importante para ti que te apoie. Sí, e a miña forma de agradecerlle é compoñendo unha canción. Qué bonito. Pois deseando escoitarche. Qué boa enerxía hai neste plató, con tantos mensaxes fermosos para todas as nais. Pois nada, con ese agarimo, un aplauso moi grande para Fada. Benvido sol a miña fiestra. Soñei esta noite como me oe a cabeza. Ventila antes de que afogue a fondo o vaso. Vexo teu futuro cunha carteira medio chea e un corazón baleiro. Eu sempre fui contra a corrente dos demais. Eu só me deixei levar. Falo meu
quixen escoitar as árbores, non quixen, e agora non deixo de xirar nesta noria. Que chulo, Fada, que rollazo ten, Sí, a verdade é que este tema gustoume moitísimo máis que o de onte. Creo que hasta te notei moitísimo máis seguro, quizáis porque onte ao mellor estabas máis nervioso e tal, pero noraboa, gustame moito o rollo que tes e este tema a verdade é que é super fermoso. Noraboa. Eu vexote tan ilusionado, Fada, non deixes de luchar nunca polos teus sonos, sigue compoñendo, sigue facendo música, se é o que che gusta. Este tema a min chegoume de verdad, como decía Tania, penso que mellor hoxe tamén estamos máis tranquilo que ayer, eso notouseche, parabéns, a min gustoume moito hoxe, máis que onte. Pois nada, noraboa. Nada, iba a decir que exactamente non sei se é porque estás hoxe máis tranquilo, se porque igual hoxe solamente estás coa guitarra, pero es que eu aquí veo un intérprete da nosa terra con letras en galego que merece a pena escoitar moitísimo máis. Moi ben, Fada. Felicidades. Oxalá, como di Rubén, isto se xa só o principio do camiño. Moita sorte na final, Fada, grazas por vir. Buah, que talentazo, que este home que sen armónica. Moi ben, a fai de todo. Mírame, esta xente que é capaz de compoñer, de sair aquí É que é un arte, totalmente, compoñer é un arte. E ademais ilustrador tamén, que do que fai, que tamén é arte, arte por todos os lados. É verdad que dicía un Tenoli, non? De como lle daba tempo a facer toda esta rapaz. É verdade. Sí, buscamos. Que non paraba. Bueno, xente polifacética os nosos concursantes, como estas rapazas fermosas que tamén nos deixaron onte abraiados co seu baile Dolls Style. Que tal, que guapísimas vindes. Grazas. Bueno, a que nos traedes hoxe? Pois hoxe traemos unha salsa. Mira. Que guai. Que tal vos sentiste despois da actuación de onte? Ben, ¿Sí? Bastante ben. Con ganas de hoxe tamén bailar? Sí, con ganas de máis. Sí, a verdade é que transmitides moi bo rollo, Hombre, es que a xente de Cabral somos pois de bon rollo, de bon rollo. Ai, hai que dicilo sempre. Chicas, a profe tal que vos dixo que na casa ben, se viven, sí? Sí. Vale, perfecto. O sei máis, O sei que dalo máis. Unha salsa, dixestes. Sí, unha salsa. Perfecto, deseando vervos. Veña, pois que soe a música. Un aplauso para Dolls Styles. El que quiere puede y el que puede se la apuesta. La cosa está mala, mala, te aseguro el que busca encuentra. Y si se cae el cielo, bailo bajo la tormenta. La cosa está mala, mala, te aseguro el que busca encuentra. Que pa' donde voy con mi lanza, pa' detrás de esa montaña. Con botas, tacones, descalza, llueva lo que llueva a distancia. Iré a trazar allá mi destino, dibujar mi pie en el camino. Buscaré aquello que es mío, solo porque soy nacido. El que quiere puede y el que puede se la apuesta. La cosa está mala, mala, te aseguro el que busca encuentra. Si se cae el cielo, bailo bajo la tormenta. La cosa está mala, mala, te aseguro el que busca encuentra. Si tú te dices que no puedes, que vas a poder, ya te echarán, ya te pones al pie. Contra la corriente solo nada un pez y las escamas no se te ven. Vaya, ponle corazón, al vino quítale el trago, que nada es fácil, mío. Si quieres limonada, exprime ese limón, familia. Si conmigo saben, que me ganen. Si conmigo salen, que me ganen. Menudo ritmazo, vinde aquí, rapazas. Bueno, eu creo que marcharon ayer do programa e puxeronse a ensayar toda a noite para hoxe. Verdad? Mentira? Non. No? Lo llevábamos bastante ben. Non ensayastes nada para hoxe? Antes, na proba de estar aquí. Ah, bueno. Porque pues. vos ides a campeonatos, competides, sí?
Digo, porque entre o vestuario, que está tamén moi ben logrado, estás moi ben compenetradas. Sí, a ver, algunos vamos. Bueno, lembro que hoxe foi o comité o que decidiu que volvía, Sí, ¿eh? verdade. O sea, que deixástelo... Quizás foi iso polo que puseron as pilas, porque o comité mete medo, a verdade. Chicas, eu quero dicirvos a que temos así, como somos da casa... Xa que sodes de Claro, Cabral, xa que somos da casa. tardabas... Vexo que o grupo ademais é moi compensado, non hai, estades todos máis ou menos no mesmo nivel e logo gústame que a veces nos grupos caese que a que mellor baila é que sempre está ao fronte, sempre a que está diante e aquí todas tedes o voso momento de protagonismo. E iso parece que está moi ben buscado por parte vosa como por parte da escola e dos mestres e de todos. E que moitas felicidades, chicas. Pois moita sorte, rapazas, hoxe na final, correde aí o backstage. Sí, claro, ven aquí corazón para que se te escoite ben. Sí. Tiñamos un reto a Rubén. A mí? Que Vamos pusiera aí. uns pasos de baile con nos. Vale, que Ay, pero volteretas, home, claro que ademais Gústame a como xente non. de Cabral. Claro Mira, que que sí. Non se podo dicir que decidida. Volteretas non. Sí, que ti A tivemos, ver. verdad, Tania? Sí, algún sustiño. Encanta a cara de Que podemos Tania. facer? A ver, preparade unha cousa. Temos preparado un paso a paso, salto frecha, pa de buré. Non é ti faino, mellor filliña faino. E vamos a ver que... Veña, poñemos Eu non música, medio aquí, a ver. compañeiros. Non, ten música, a veña. Veña. Dalle. A ver, a ver. ¡Ja! ¡Ja! ¡Taca, ta! Qué guai, qué momento máis chulo. Ai, grazas, rapazas. Guapas. Como mola a xente de Cabral, eh? Este rapaz naceu para traballar no circo, Sí, tío. Gustaríame, para tirarse ao suelo tamén. A O cariña próximo de día Tania malabares. da Que rompeches Cefa, hoxe? madre mía. Non vou dicir, hoxe non vou dicir o que rompín. Bueno, que xa temos aquí a unha muller que onte pues tamén deixou encandilado o xurado. Elda, benvida. Hola, que tal? Hola, Elda. Como estás? Pois moi ben, moito menos nerviosa, verdade? Bueno, eso está moi ben. Con moitas ganas de facer a miña actuación. Que nos vas a facer hoxe? Vou cantar unha canción dun musical que chamase My House, que é de Matilda, do musical. O ano pasado estiven en Irlanda, ali fixen este musical. Que guai. Sí, encantoume moitísimo. É como unha interpretación, o sea, vou cantar e a vez voume intentar expresar, e aínda que non sei se sabedes inglés todos, pero a letra... Sí, todos. Ai, da sorte maravilla. Very Ese é o well. noso. Ese non aprendemos. Go, Elda. go, go, Come on. Bueno, pero Elda, ¿sí? a letra quere dicir que aínda que teñamos moi poucas cousiñas, pois que é suficiente. Aquí vai dunha casa, vai explicando o tamaño do seu fogar, que non é moi grande, pero que é suficiente para ela mesma. O mellor que o besamos, non? Veña, Veña, un aplauso para Elda. This roof keeps me dry when the rain falls. This door helps to keep the cold at bay. On this floor I can stand on my own 2 feet. On this chair I can write my lessons. On this pillow I can dream my nights away. On this table, as you can see, well, it's perfect for tea. It isn't much, but it is enough for me. It isn't much, but it is enough. On these walls I have wonderful pictures. Through this window I can watch the seasons change. By this lamp I can breathe, and I am set free. And when it's cold outside I feel no fear. Even in the winter storms I am warm by a small but stubborn fire. And there is nowhere I would rather be.
Que bonito, de verdade. Cando dicíase que tiña ganas de velos a todos outra vez, Pili. Gustaría dedicarche aos musicales, Elda? Encantaríame. Sí. Pois aí temos o noso amigo Cristian Escudero, que xa está triunfando en Madrid. Sabes que Cristian Escudero saleu dun concurso da Televisión de Galicia? Pois non sabía. Pois saleu... Pois o meu exemplo a seguir, a verdade. Pois é unha gran persona, un gran profesional, está triunfando en Madrid cuns musicales espectaculares. Oxalá teñas moitísima sorte. Moitas gracias. Que encantoume o que acabas de facer, de verdade. Gracias. Elda, eu son super fan dos musicais. E agora metínme tantísimo no que estabas interpretando que só me imaginaba a Elda dentro dunhos aniños con máis formación aínda nun gran teatro interpretando un gran papel e eu estando aí na primeira fila véndote e admirándote. Noraboa. Houve matices que me pareceu con Gisela. Sí, ten unha voz moi... Sí, Moi noraboa. Sigue traballando moi duro porque... musicales, Sí, entendes, encántame gustache e tamén. ademais quero solamente recalcar unha cousiña. Creo que a veces o público, o espectador dá por feito algo normal que o que, por exemplo, que fixo Elda actuar, accionar mentre se está a cantar, que algo xa sinxelo, que o temos adquirido. E non, teño que dicir que o que fai, o seu diálogo corporal, o seu movimento, sentarse, coller a taza, todo está guionizado. Entonces, que non pareza fácil, porque é moi complexo. Moitas felicidades e totalmente de acordo. Vas a ser unha promesa dos musicais aquí, da nosa terra. Felicidades, Elda. Claro que sí, Elda. Un aplauso moi forte. Moita sorte na final. Temos moita plancha, que estás ao xurado concentrado, porque xa está aquí Antonio, que é o noso seguinte concursante. Non, equivoqueime no nome. Sí, corríxeme, por favor. Manuel, por Dios, un aplauso. Gracias. Ven aquí, achégate, por favor. Ademais, ten cara de Manuel. Ten cara de Manuel, é verdade. Con majo que Manuel. Que tal estás? Bien, perfecto. Con ganas de cantar aquí merengue. Un aplauso para Manuel. Hoy para mí es un día especial, pues saldré por la noche. Podré vivir lo que el mundo nos da cuando el sol ya se esconde. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar a mi amor como no lo hice nunca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. La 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 la. Caminaré abrazado a mi amor por las calles sin rumbo. Descubriré que el amor es mejor cuando todo está oscuro. Y sin hablar nuestros pasos irán a buscar otra puerta que se abrirá como mi corazón cuando ella se acerca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Gracias. Moi ben, Manuel, moi ben. Iba un pouco rápida a música demais, pero... Mi gran noche. Mi gran noche. Mi gran noche, sí. Ai, Manuel. Encantoume xa os teus primeiros meneos que lle meteches. Ahora, a música corría demasiado, moito máis que ti. Tiñas que dar unha marchiña máis. Hai que reconocer que xe metoulle coreografía, eso é moi importante. Hai que valorar. A mí pásame a veces, ou bailo ou canto. As dúas cousas ás veces complícaseme. Pero gustoume moito porque me gusta moito a túa actitude. Que maravilla. Eres maravilloso, Manuel. Cántame. A xente con bo humor, con arroso, que ven a divertirse. Como nos dicía onte, Manuel. E moitas felicidades para as madres. Claro que sí. Un bico para as nais, un bico para ti, Manel. Corra aí o backstage. Moita sorte na final.
máis encantador, Manuel, que vai aí canda nosa Rocío Padín. Isto non para. Son as 6:38 minutos da tarde. Xa dicía eu que era hoxe unha final de infarto. Quen ven agora? Nico! Nico se engorra. Ollo, atención. Sí, podedes estar tranquilos aí que hoxe non vou tirar. Cambiaron a Pilar de silla, podes seguir tirando o teu objetivo, que silla, Pilar está máis ubicada para este lado. Que tal, Nico? Como te viches onte? Ben, vin algunha cousa que non me comezou, pero ben, sobre todo. Bueno, eres exigente, así me gusta. Pois nada, Nico, ha dado todo. Vale. Veña, un aplauso moi forte. Like Christina got a million, man, I'm a good guy. Turn to a billion, bully in the pack, turn to a rap. Be sitting on my jack eye. Had the beef with a car bomb. Bombs in the lake, bombs in the bay. Niggas, you ain't safe. From a nigga like dog. All we do is ball. All we do is ball. Now I'm passed out, leaning in the drop, ice in the watch. That's vintage every dollar. Watch a nigga make a stack house. Gingerbread man, run while you can. All you niggas lame, Tully on me, got killers on speed dial. Infrared blam, infinite shout, don't get packed out. Probably hit a couple buses when I backed out. Can you see now? Can you see now? Can you see now? I can see now. Can you see now? Can you see now? Can you see now? When you seeing it, homie, I can see now. Madre mía, qué rapaz. Eu pensei que se deslucaba, chico. Non traía gorra, menos mal que non trouxe gorra, porque iba a sair así media lanzada. Espectacular, Nico. Cada día superaste máis. Ai, moitas gracias. De flipe, de verdad. Moitas gracias, de verdad. Es que estamos coa boca que non sabemos nin que decir porque estamos abraiados, de verdade. Ahora mismo, tamén cho digo. Eu sigo pensando como antes, Nico, que eres un dos millores de baile urbano que pasou polo programa. Moitas gracias. E creo que vai ser difícil encontrar outro como a él, Bueno, xa estou ensayando, Es que é moi bo. Que sí, Pili. Que sí. Además, quédame cerca, xa lle pido unhas clases aí a Nico rápidamente. Bueno, pues, entón, rapaces, parabéns, encantó. ¿no? Sí, Pues nada, Nico, noraboa. Pero mira, vamos a decir máis. Pili, dalle. Nico, pase de oro. Pase de ouro para final, Nico. Noraboa. Gracias, Pili. Os demais Participación consulta. Noraboa. Non sei que, eu non sabía que había pase de ouro neste programa. Pois hai pase de ouro, pero só para os escollidos como a ti vas a ver máis tranquilo, vivir máis tranquilo o veredicto. E mirada quen teño xa canda a mí, Marta, benvida de novo Asuntos. Como estás? Moi ben. Ai, a nosa bailarina, rapaces. Que tal, Marta? Estamos expectantes de verche o baile que nos vas a facer hoxe porque era o que tiñas reservado si pasabas, non? O que máis ensayaches, o que máis preparaches. De que trata? Pois é un baile de urbano, pois canta máis chulería mellor. Xa che vio así no estilismo de hoxe, dixen eu, hoxe como que contemporáneo, clásico non vai facer, non? Pois venga. O se ven cañera, Marta. Un aplauso moi forte. Grábate bien mi nombre, que algún día el mundo entero me va a conocer. Backseat, put it in, take it out. I'm a truck. Girl, fuck on the scene in a deep pussy dream. Rock your back. Bust liver, bust spleen. When the bullet hit your belly in. Work, clock, work, clock, work. Me no stop. Work on the block. Work. Me love a man. Work, don't stop. Work on the top. Work, don't stop. From the block, till the whole contract. Work. Pussy when me get in a normal. Show it fuck up when me come in a conscious. It's a stick up, stick up. Why put your hands up when you slide in a the thing?
electricity conduct. How me body fat, wait till the thing rise up. Shelly belly flat, she have a Miami tummy tuck. Clap, work, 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 clap, work. Brutal. Por que puxeches a cara, Marta? Que pasou? Ai, nada. Pero aún te pasou o mesmo, recordas que acabou e tamén puso cara de... Asustada. A mí encántame cómo pasa lo muz cañera a nena boa, ¿no? Tal cual. Un segundo. Total. Marta, a verdade é que non me esperaba este estilo de música, non sei, era como que te tiña xa máis clasificado o estilo de onte, pero o que é innegable é que tes unha técnica brutal, van moi medida a coreografía, as caras que pos, eso é de xa moi artista, o sea que noraboa porque gustoume moito. É que ten cara de buiña, entón Sí, hasta dá medo dicirlle algo malo, verdad? Sí. Do boa que parece, dá medo dicirlle algo malo. No, pero si este baile urbano así me súa como moi lailo, sabes? Así moi... É como elegante bailando... Bailando baile urbano, sí. Pero moi ben, Marta. Es que Parabéns. non lembro exactamente a edad que tiña. Marta, que edad tiñas? 16. Es que es moi solo, es unha profesional. Dominas todos os estilos. Eu creo que estaba dando clases xa, non, Marta? que che vamos a sueño dicir? cale, Marta? Pois ser profesora de baile un día. Qué guai. Qué bonito. Pues eu creo que vas a lograr dende logo e que serás moi boa profe. Gracias. Pois oxala consigas Parabéns. ese sono. Noraboa. Un aplauso moi forte. Ya temos colocados os nosos concursantes. 7 chegaron hoxe a final. Un vai vivir tranquilo veredicto, que Nico porque ten o pase de ouro. Pero imos, se vos parece, coas valoracións dos demais. Pili, comezamos con este terremoto de Cangas, con Romina. Pois vamos ir xa directamente a todos a puntualos, porque xa dixemos todo o que tiñamos que decir, máis non podemos decir, gustaronos algúns máis que outros, claro está, pero como somos tan exixentes, vamos con Romina. Primeira puntuación para Romina. Un 7. 7. 7 puntos tamén da miña parte. Pola miña parte, Romina, 7 puntos tamén esta tarde. 21 puntos para Romina. Imos con Fada. Tania, ai, Dios mío, que se me traba un 8, Fada. 8 puntos, Rubén. Fada, 9 puntos. 9 puntos para Fada. Eu 8 puntos, Fada. 8 puntos. Que fan un total de 25. Imos con estas rapazas con estilo bailando Dolce Style. Tania. Ahora boa, chicas, un 7. 8 puntiños. 8. Eu esta tarde vou vos a dar 7 puntos. 7 puntos, 22 puntos. Bueno, esta cousa asustadiña, ¿eh? Madre mía, qué cariñas de nervios. Imos con Elda ou con Marta, compañeiros? Con Marta. Marta. Tania. Marta. Un 10, noraboa. 10 puntos, Dios. 10 puntiños 10. tamén da miña parte. Un 10. Un 10, 30 puntos para Marta. Noraboa, qué pasada. A ver, temos a un pase de ouro, 30 puntos. Temos a Elda que tamén vos gustou moito. Tania, a ver. Porque non teño un 20. 10 tamén. Cando as cousas están claras, é moi doado. 10. 30 puntos para Elda. Dobre empate. Madre mía, qué día le vamos. Nico pase de ouro, dobre empate. Imos con Manolo, rapaces. Un 7, Manolo, noraboa. 7. 6. Manoliño, vas a levar esta tarde un 7. 7 puntos. Esto significa que Manolo ten 20 puntos. Esto significa tamén que temos un empate entre Marta e Elda. Esto significa, Pili presidenta, que temos que un dobre pase, bueno, triple, porque hai un pase de ouro. Pois as cousas son así.
Difícil escoller era. Temos que pasar os tres. Os tres pasan a final. Que fantasía. Espero que este non sexa o típico momento que chame o comité e que No, mira, non me halo É que xa sabía él. Rocío. Dille que a puntuación é inamovible. Tranquilos, tranquilas que... Sí. Hola. Que maja é, Rocío. Que, Pili, que estabas dicindo, di o comité? Dille ao comité que sentindo moito hoxe a puntuación é inamovible. Vale, bueno, xa escoita xa, Pili. Di que eso en todo caso será el quen o diga. Bueno, a ver, comité, que nos estés moi intrigados. A ver, levas desde onte dando hype, como din os novos, sobre esa nova que según ti vai cambiar o rumbo do programa. Eu teño aquí a esta xente un poquinho de empatía. A ver, desesando saber que vai pasar, que queres dicirnos. Hombre, pues claro que quero sabelo. Queremos saber, ¿no? Todos. Non dormín esta noite. Claro, queremos escoitalos, sí, claro, como a onte. Pero, a ver... Mira que lle gusta. Veña, que achegue outra vez o auricular, o micro. Tranquilos, rapaces. A Escoitamos... final desta edición de Xuntos Quero Ser Artista será o vindeiro 26 de maio. 26 de maio! Pero iso é xa, comité. O 26 de maio temos a final. ¡Qué subidón! Final onde xa sabemos que estarán estos tres concursantes de Ose Chao Comité. Pero que nova máis boa, rapaces! Para rematar este programa. A volta da esquina está xa. A volta da esquina, notade todos na casa, 26 de maio na final. E aquí o viviremos en xuntos, porque xuntos a vida é moito mellor. Ata o sábado que ven, guai! Son chelas que se deixan enganar. Baila conmigo, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media calada. As bailar con miña namorada. De medias, as medias piden zapatos, rapaciñas noviñas piden rapaciños guapos. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda,